Todos los ríos pasan por la miña alma, cheos de Deus, música e lapas. Todas las pomas fan o meu amor, a beleza feriume para sempre. Outra vez o da escura tea de araña, deste mundo unha estrela cae no río, da miña vida e quédame chamando. A beleza feriume para sempre. En cada voz eu oio unha chamada, cun longo eco de Deus que non entendo, pero que me fire como espada ardendo, a beleza feriume para sempre. E as falopas dos anos van caindo, sobre a sede inmortal e os ollos tristes, pero non enterrar a boca da ferida, a beleza feriume para sempre.